O vindeiro 1 de novembro, o cemiterio municipal de Ribeira será escenario dunha representación única, Don Juan Tenorio, do Grupo Municipal de Teatro. Unha peza clásica que cobrará vida nun ambiente tan inusual como intrigante. O Grupo Municipal de Teatro de Ribeira prepara unha representación única e sorprendente, Don Juan Tenorio, que terá lugar no cemiterio municipal de Ribeira o vindeiro 1 de novembro ás 7 da tarde. Esta peza, tan vinculada á temática do Día de Todos os Santos, será unha aposta arriscada e moi especial, nunca antes vista na localidade. É algo que levábamos tempo como barallando e dándolle voltas, e eu especialmente levaba como moitos anos intentando facer esta representación ou esta lectura dramatizada, dependendo do que se dera o caso, e porque igual eso que comentaba antes Antía, que igual en Galicia non se fai en moitos sitios, pero sí sí meseta para lá, sí que se suele facer en bastantes cemiterios o día 1 de novembro, sobre todo porque todo o segundo acto, toda a segunda parte, dáse lugar nun cemiterio. Este evento non é habitual en Galicia, o que sen dúbida lle dará un toque único ao evento. A escenografía, especialmente pensada para o espazo e o día, promete sumerxir ao público nunha experiencia teatral singular. Nos imos a facer o Don Juan de Zorrilla, que quizáis non é a que se usa sempre, non? Hai outras versións de Don Juan, e en este caso, pois, este Don Juan, escollemos Don Juan, este Don Juan Tenorio, porque é o máis coñecido para todo o mundo coñece partes desa obra de teatro. Bueno, e decidimos esta máis que nada porque era eso, a máis coñecida. Unha das grandes novidades deste ano é a integración de todos os membros do grupo, con 13 actores e actrices que darán vida a esta historia clásica. Ademais, Óscar anunciou que en marzo o grupo estreará unha nova peza. Gustaríanos que viñerades todos a vernos, todos e todas a vernos. Nesta representación vai haber 13 componentes do grupo de teatro municipal. Os outros, xa aproveito para adiantar, vamos a facer unha estrea en marzo e o resto do grupo estará aí, estarán ali axudándonos e botándonos unha man. Desexamos que veñades todos, que veñades a pasalo ben, vai haber cadeiras e que nada, que desexamos vervos a todos ali. Trátase dunha peza recomendada para maiores de 12 e terá unha duración aproximada dunha hora e media. Dende o Concello de Ribeira aproveitaron para amosar o seu apoio e agradecementos ao Grupo Municipal de Teatro. É unha peza recomendada para maiores de 12 anos, non? Terá unha duración aproximada de 10 minutos. E ali estaremos para vervos a todos e a todas. O Teatro Municipal de Ribeira segue a dar pasos firmes na súa aposta polo teatro local. En esta ocasión, a combinación de historia, tradición e lugar promete facer desta representación algo inesquecible.